Por todo son acollas estas ornadas micolóxicas este fin de semana coa participación de 10 establecementos hosteleiros que realizarán tapas con este fungo como base. Ademais impartiránse charlas e realizarase un obradoiro de cociña. Do 28 ao 30 de outubro celebranse en Porto do Son a sexta edición das Ornadas Micolóxicas. As actividades programadas terán lugar no viveiro de empresas municipal cun límite de 25 prazas. O venres e o sábado impartiránse charlas relacionadas co mundo dos cogumelos e a natureza. E o domingo realizarase unha xornada práctica cunha saída aos montes da zona para recoller cogumelos. Van a ser unhas xornadas moito máis completas, van a ser unhas xornadas que van a durar tres días. Empezaremos o viernes 28 cunha conferencia que vai empezar a sete da tarde hasta as dez da noite. O sábado xa teremos unha outra conferencia a mañán que se titula Introducción ao mundo de cogumelos silvestres que empeza ás 10 e acaba ás 2 da tarde, depois faremos un descanso para ir a, a comer e voltaremos á tarde con outra conferencia de 4 a 6 e media que se titula Introducción ao Cultivo de Cogumelos na Casa. Este ano, como novidade, vais impartir un obradoiro de cociña micolóxica o domingo de 1 a 4 e media. De 10 a 1 da tarde faremos unha saída ao monte para eh, recoller especies e identificación e identificálos. Eh, como novedade este ano, pois de unha a que outra media teremos un obradoiro de cociña micolóxico, onde pois un cociñeiro, especialista en micoloxía nos vai a enseñar como preparar as setas, como cales son as que, como as, as diferentes formas de preparalas, e vamolas a a probar ali e a degustar todos os asistentes as xornadas. O sábado e o domingo realizarase ademais unha ruta de etapas de cogumelos polos bares de Porto Sin e Porto Tosón. Participan unha decena de bares na elaboración de tapas variadas. Dende o Concello agradecen a súa colaboración.